En Vilarmao consérvase aínda a Casa do Pescado, mote que ten a súa propia explicación, pero que pouco ten a ver coa ictofauna. Peixes por aquí víanse os que ficaron fosilizados nas lousas do Courel. Sexa como for, sen esta paisaxe feita pedra, sen esta xeoloxía cromosómica, a poesía de Olga Novo simplesmente non existiría. Nin as súas capas calcolíticas de nervios, nin os seus nenos neolíticos, nin o seu corazón cangado de lousas. Nese núcleo da xeomorfoloxía do amor, Mariol deu paso a Olga Novo, cando os versos comezaron a escavar sondaxes xeotécnicas na casa petrucial, a flor de pel, na fin dun milenio. Xurdiu a poesía directamente desde a pedra, unha arte que debala entre xistos ordovícicos ferruxentos, cuarcitas armoricanas e collos miocénicos. Como os paleolitistas que lamben o corte dos bifaces, ou os arqueólogos clásicos que cuspen na terra sigilata para preixar o sabor do pasado, os poemas de Olga son pedra lambida da Casa do Pescado, toda ela licíns xeolóxicos, camadas da memoria dun lugar no mundo que se chama Vilarmao. O microcosmo das cortes fornece o magma que abona a literatura de Mariol. Estrume, materia fermentada, calor, reaccións químicas que escoan polas irguas das táboas que renxen no verao e esvagoan no inverno. Un arrecendo que ficou para sempre prendido na capa dos libros da pequena que dormía por riba do gado e comezaba a recitar versos orgánico-historicistas. A crouca tectónica que facía cambiar xa a materia de estado, como se a inmensa xeoloxía do amor lle fora revelada. A carón do trator tigre Barreiros e a pía para dar de beber ao gado, na parede albiscamos a caligrafía de Olga Novo. Arrastras os pés, papá. Lévote cos ollos ao carrelo, porque tentas fuxir da vellez como a dunha guerra ancestral. Eu súbote as miñas vértebras combadas polo peso. Arrastras os pés, pero eu podo contigo, e lévote ao carrelo ata o final da vida. Arrastras a linguaxe e non che ven á memoria un verbo que aniñaba na parte esquerda do cerebro e eu completo a túa frase coa palabra arar, querer, sachar, trator ou balboreta. Arrastras a mente cara ao pasado e só lembras aquela feira de 1952 cando lles caeron os cascos aos bois volvendo de Pedrafita e lles sangraban os pés no río. A súa cornamenta aínda se abre nalgunha das túas neuronas e volve ser un tratante de gando 40 anos despois. Olga bota man das ciencias puras no mundo, da metáfora matemática vanguardista, mais tamén na investigación histórica onde emprega con rigor e método carbono 14 e moito amor. Parafraseando a Claudio Magris, o Danubio, calquera naco de realidade precisa dun arqueóloga ou xeóloga que os descifre. E pode ser que a literatura non sexa máis ca esta arqueoloxía da vida.